A historia de ensayar sempre en casa dos pais de un colega ou dun membro do grupo son os típicos, non? Que a veces de repente irrompe calquera proxenitor ali e montache un escándalo por calquera cousa, por o volumen, porque facemos un escándalo, porque non traballamos, bueno, ten pasado de todo. Había un personaje moi curioso dali da zona que sempre estaba empipado, maior xa, e un día entrou e nos viña a cantar ali e decía eu tamén era cantante pero perdín o oficio. Empezamos como se fan todas as cousas, non? Como tratamos todos estes temas que hai nos bares. Xuntámonos no bar, todos estábamos na banda de música, máis ou menos tocábamos algún tipo de instrumento, que tal, e dixemos, montamos un grupo. Veña, así, para tocar unhas cuantas versións, non? O típico. Coincidíamos con os mesmos gustos musicales, e todos nos gustaba el punk, e un día decidimos facer un grupo, para divertirnos. E venir aquí a ensayar porque é difícil encontrar sitios para ensayar. Más que nada empecé por este, que me gustaba el ambiente que traían. Mi padre me ponía vinilos. Contando con que nuestra familia ya nos ACDs y todo influyó muchísimo. Yo cogía uno que hacía que tocaba la guitarra. Pues las chavalas también eran un aliciente importante. No, de calle. Bueno, ali era como empezábamos, compartindo espacio con as máquinas do pai de Miguel, que era aficionado a carpintería e tal, tiña máquinas de carpinteiro, e ali no medio, igual, por eso sonábamos tanto a madeira. Empezamos, ensayamos así, en el garaje, un par de veces no seguras, e os pais estaban... E máis claro, teñense que desplazar moito máis elas. Os locais de ensaio eran as casas dos familiares, dos que en principio eran amigos e ao final cando marchaba xa non era nin amigo nin nada. Un cuchitrilo de 2 metros cuadrados, no que nos poñamos como podíamos. Ali na propia casa, no galpón que chamamos, o galpón de falla. A 3 meses ensayábamos unha vez, porque nos echaban, porque non encontrábamos un sitio para ensayar. Non podíamos, non pode un, non pode outro. Hasta que nos hablaron de estes locales. Educando entre telarañas e as condicións todo un decorado gótico, rural, impresionante. E todo salía piñaos. Bueno, claro, tocar o teclado nunha radio, ter un ampli de 20 vatios, pois daba pea a coller sitio. E ali estuvemos hasta que nos botaron porque puxeron un depósito de gasoil para quentar a casa e era moi peligroso, que calquer día estupábamos todos ali, ardíamos heredeiros e tal, aparte que nos caracterizamos por arrasar ali donde tocamos, imagínate, como para poñernos ao lado dun tanque de gasoil, non? Todavía non era o sitio axeitado para ensayar realmente. Bueno, cambiamos arañas por ratos. Porque se non tuviéramos este local non podíamos ensayar.
porque agora a chavalada teñen sitios, o sea, podense xuntar como nos juntamos nos bares, montamos un grupo tal, e o primeiro problema é onde? Que non tiñamos sitio onde ensayar, isto quedanos máis ou menos céntrico todos, temos aquí onde poñer os instrumentos, onde vir a ensayar, de puta madre. A cultura musical é outro tipo de cultura, é un tipo de arte como outro calquera, e necesita unhas condicións, un sonido bo e que os músicos estén cómodos. Estes grupos que están comezando agora, pois teñen unha ventaxa enorme de poder empezar a practicar, a ensayar e a rodarse nuns locais aceptables. Noraboa, muchachos. Hai moito grupo ahora, últimamente. Cada vez son máis a xuventud que intenta salir adiante tocando e fan grupos entre os amigos e tal, cada vez son máis. Moito rock, moitísimo rock. Fai uns anos non había casi nada, había un par deles que ainda siguen agora. Daquela éramos pois 4 grupos en Boiro e agora hai 40. Cambiou todo moito e por eso, polo acceso e a facilidade que hai a poder montar un grupo. Hai moitos grupos agora. Sí, moitos. Fixeron as aulas e salen moitos grupos, é máis que escola de música e todo, hai moita xente que vai tocar a guitarra e todo eso. Si antes daquela éramos só un grupo en Boiro, agora cantos hai? Eu xa saí de 6 ou 7, xa así sin movernos moito e... En Puebla hai varios grupos con los que quedamos a veces para tocar e pues al venir a ensayar aquí a los locales, tamén con grupos como Grafobia e así, nos ayudan a encontrar garitos para tocar. Pois o Concello deu-nos bastante a coñecer a partir de que se inaugurou as aulas de ensaio, todas. Conseguiron así algún concerto, non? Non sei se sería con nós, cando nas festas de Boiro se empezou a facer estes conciertos, aparte de ter as orquestas arriba, non? De poñer conciertos tamén para a juventud, para a chavalada, abaixo, en Playa Jardín, ali onde está o Riazor. Non había bares preparados, os donos deses bares non sabían por que debían facer concertos, se debían pagar ou non pagar. Preferían non pagar, Bueno, eso ainda se mantén hoxe en día. No llevamos muchos conciertos, llevamos 2 y uno fue para tocar con amigos solo, ahí en casa de una amiga, y pues el otro fue un festival en Cespón. 3 bolos, foi bastante corta a carreira dos Trasnos, foi un ano e pouco e só demos 3 concertos. Ao probarse 2 temas, xa veixan os veciños, isto non pode ser, tal, entón se anulaban o concierto. Foron desastroso, como todos os primeiros concertos, creo que de prácticamente todos os grupos, terrorífico. Nese mesmo momento podíamos coller as cousas, levarlas desde o Guajiro hasta Tonos e tocar ali. En principio non nos puso ningún problema, collemos todos os petates e nos montamos o concerto en Tonos. Pequeno estudio de música, que eso nos daquela, eso é inimaginable, lo. Bueno, ahora estamos gravando unha maqueta que posiblemente para mí xa teñamos acabada. Poñemos 5 cancións, 4 nosas e unha versión. Unha versión. Dando un pequeno salto, indo a gravar a nosa primeira maqueta con motivo dun programa da TVG, que era Galicia Enteira, que facía un programa de Boiro e tal, entonces aí nos recomendaron e tíamos que gravar uns temas para facer o playback no programa e fomos a un estudio de Vigo. Nos gravamos cunha grabadora en cintas e pouco máis. Agora xa teñen un equipo, unha súa mesa, o seu ordenador e se poden facer as súas mezclas e facer unha maqueta pequena e tirando para adiante. Agora ese grupo de amigos que teñen quedanzas musicais, dende logo ese problema non o teñen.
como todas as competencias son boas, fai que os grupos salan mellor, teñen mellores condiciones e oxalá que sirva para que dunha vez por todas a música galega se sitúe a un nivel de, como mínimo, do resto do Estado e por lo menos molaría que fora a un nivel mundial, non? Cando ti vas ver a AC/DC, Metallica, o que sea, sonan tan ben e o fan tan ben non é porque sean superhomes, é porque teñen moitas horas de ensayo en riba, moitos concertos en riba, hai circuitos musicais e hai unha cultura musical que hai que fomentar se queremos estar a altura deles e os ingleses e os yanquis viven en gran parte dos ingresos ou vivían da música neses países, non? Porque non podemos, igual que se potencia o turismo ou outras cousas, porque non potenciar a música, ¿no? ¿Qué quieres tú? ¿Qué quieres tú? ¿Quieres tú? ¿Quieres tú? ¿Qué quieres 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 tú? ¿Quieres tú? Mi refugio, la tierra amiga de conjuro. Seguro de que mi futuro va a ser duro. Lo juro, yo número uno, no me trago vuestro humo. Aunque fumo, auguro el momento oportuno para dramaturgos palurdos que pueden quedar mudos ante lo profundo de mi submundo. Soy cantante de rap, diurno y nocturno. Con los años me hago añejo, me dejo de mierda. Aprendí a aprovechar lo que me venga. Ahora hacer lo que tengáis que hacer. Sé que lo mejor de todo no será el mañana, ni fue ayer. Este es el momento, sale del centro neurológico de mis pensamientos. Me manifiesto, soy un portento. En vez de hacer una carrera hago estos versos. Aunque tenga talento, soy vago y cargo con todo mi peso en kilogramos netos. Da igual si ya no bailo breakdance como en los años 90, que ahora me dedique a las letras, ser un fumeta. Aunque el arte de graffiti también se me cuenta. Aunque no supieras de nosotros ya en 98 empezamos a darle al cante, colgarte y decirles que tenemos caché, aunque no quieran reconocerlo, porque no tuviéramos los medios, pero ahí está.